Como vedes as nosas costas, o Carballiño acolleu unha das actividades que máis xente atrae, a tapa xigante de pulpo que este ano batiu un novo récord. Este ano cortaron 580 kilos de pulpo, dos que poderán disfrutar todos os asistentes. Primeiro que nada, de onde é vostede? É o vosso primeiro ano vendo a tapa de pulpo do Carballiño? Vengo de Barcelona e é a segunda vez. Bueno, que é o que máis lle chama a atención do evento? Parece un bo reclamo turístico para o Carballiño? Perfecto, sí. E que é o que máis lle gusta de estar aquí vendo a tapa? A mí me gusta Galicia, a comida, el ambiente, todo. Me gusta todo. ¿Vais a seguir por aquí vendo a Festa do Pulpo ou...? Cada año por Galicia, desde que soy muy pequeño. No, somos de Vigo, pero siempre vimos. Entonces, ¿no es el primer año que...? No, por supuesto que no. ¿Es que o que más le llama atención da Festa do Pulpo e da tapa do pulpo más grande del mundo? O pulpo, que está muy bueno. ¿Y el resto de actividades que organiza a Vila, qué tal? Bien, pero eso no es solo 11, también hasta domingo, varios días de festa, de troula, una pasada. Bueno, pues esperamos que siga disfrutando. Entón, moitas grazas. Un ano máis batendo récord a tapa do pulpo máis grande do mundo, que tal está sendo esta vez? Bueno, eu creo que esta vez vamos bater o récord a tapa máis grande e a temperatura máis elevada que cortamos o pulpo. Vai estar sendo, bueno, eu creo que vai ser un éxito. A prova é que toda a semana a hostelería, os hotéis, o camping está todo cheo, non hai unha plaza, e o ambiente que hai na rúa do Carballiño, eu creo que é unha oportunidade económica para o povo e que cada vez está se demostrando máis que a Festa do Pulpo, digamos, é a gran concentración gastronómica de Galicia. Este é o segundo ano no que a Festa do Pulpo está reconocida internacionalmente e, ademais, este ano sumamos un novo récord da tapa. Entón, isto cree que axuda a crecer o Carballiño no ámbito turístico? Bueno, Carballiño no tema do ámbito turístico na Festa do Pulpo, xa durante o verán, estamos vendo que o número de visitantes é importantísimo, pero indudablemente que esta semana, esta quincena da Festa do Pulpo é un potencial añadido a todo o que vimos padecendo, ou sea, padecendo non, neste caso, pois a nivel de favorecelo. Turísticamente, hoxe a Vila do Carballiño é unha das turísticas das vilas de interés turístico galego, pois a nivel gastronómico, por decir así, a mellor, respetando, por suposto, outras de carácter internacional, que fan que Galicia pois estea no ámbito general do Estado e do mundo, porque verdadeiramente así é. Esta hoxe, unha dos eventos máis importantes que temos, é esta tapa gigante, onde os nosos pulpeiros e pulpeiras van a cocer 580 kilos de pulpo. A ver se damos conseguido ese récord que, bueno, unha vez máis, é conseguir récord sobre récord nas nosas propias carnes. Eso é bonito, é importante, e a repercusión mediática que ten para a Vila do Carballiño é moi importante. Bueno, seguro que sí o conseguimos. Moitísimas grazas. Bye.
O ano da tapa do pulpo máis grande do mundo e este ano máis quilos, 580. Supone isto un novo reto? Hombre, para nós si incrementamos cada ano un pouquiño, claro, este ano incrementouse aproximadamente en 30 kilos, 35, non sabía exactamente, pero bueno, claro, que sempre supón picar 35 kilos, sendo que sea fácil, é bastante, a tixeira é bastante. E ademais, co todo o calor, estades preparados para afrontar todo o tempo de cortar o pulpo? Sí, bueno, todo o mundo está acostumbrado a ter calor nas maus, así que o calor nas maus non é o gran problema. Oxe, sí que fai moito calor alrededor da caldeira, das caldeiras que son moi grandes, o calor notámolo, pero bueno, é costumbre, é o noso traballo, non temos problema por eso. Bueno, de seguro que afrontades bastante ben, moitísimas grazas. Por suposto que supón un novo reto, pero eu estou convencida que profesionales como a nós non nos vai costar nada. Eso penso. E como vos estades preparando con este calor e con toda a xente que está por aquí? Como todos os días que traballamos dun lado para outro, aguantamos fríos, aguantamos calores, así que creo que calquera dos que estamos aquí sabemos perfectamente que isto é o normal, que nos toca vivir un brau, sin problema. ¿Eres? ¿Es la primera vez que vienes a Carballiño? Es la primera vez y soy de Sevilla. ¿Y cómo estás disfrutando la fiesta del pulpo? ¿Qué tal te está pareciendo? Pues bien, la verdad que es la primera vez, algo totalmente diferente allí al sur, así que muy bien. ¿Y estás emocionada por probar el pulpo de la tapa o...? Pues la verdad es que más que por probarlo es por ver cómo montáis todo esto, más que por probarlo realmente, la verdad. ¿De dónde es usted? ¿Es la primera vez que viene aquí a Carballiño? Sí, somos de Murcia y compañeros de Granada. ¿Y qué es lo que más le llama la atención de la fiesta del pulpo y de la tapa? Pues todavía no lo sabemos, vamos a ver, estamos expectantes. ¿Es vuestro primer día aquí o lleváis más tiempo? Sí, vinimos ayer, sí. Entonces todavía no hemos llegado al pueblo, es el primer rato que pasamos aquí. Nos habían dicho esto de la tapa más grande del mundo y bueno, pues lo queremos probar, a ver. Bueno, pues espero que disfruten mucho, muchas gracias. ¿Y no es la primera vez que vedes ver a tapa? No. Desde que están facendo, vimos sempre. Non podíamos faltar sendo do Carballiño. Parecenos algo extraordinario que va como o noso povo en todas partes. E que o que máis se emociona da festa do pulpo? Esa cantidad de xente que hai e que participa e que ven todo, despois darse a conocer tamén por todo Galicia e por todos os sitios que nos vexan. E a vostede? A mí, cando viaxamos, que afortunadamente viaxamos moito, e dicimos que somos do Carballiño, din, os do pulpo, pero en infinidade de sitios. Eso dá moita alegría que nos conozcan.